montañas de Trevín que tivemos que salvar para chegar onde a vostedes dende terras. O problema está na nosa clase política. Non xo quitarán, eu non lle deixarei, nanañiño. Home, pedir... El díxome que se votábamos para él nas eleccións que non había problema. Normal. E agora aí teño as miñas dúas farolas. Estou moi agradecido co señor alcalde, porque a min gusta máis xente honrada e de palabra. Me gustan os que andan facendo chapuzas e chanchullos por aí. Bueno, papá, bueno, iso non o crees nin ti. Moito honradez e moita lei. Non lle vas contar que tes enganchada a muxidora no meado público. Me cago na nai que te fixo, queres estar calado? Moito defendes aos caciques e ao final están acabando con recursos naturales para que a xente de Madrid paga os cargos. Non lle chegaba con ser do Real Madrid, aínda por riba, fica pleitos furgan os millos. A ver, papá, a ver. Vai que che di a tua nai, non ves que estou falando eu que periodista? Pero quero merendar. Vai, anda, tira para casa, me cago nos netos. Marcos, ni tubos, ni farrapos de gaitas, o tal que poñerán unha farola. Ya nós, que a farola, nos alume ou non nos alume, a nos danos el mesmo. Tantos que sirva de marca. Pero despois, a ver quen carallo move o poste, a ver quen non move, dime. Ai, ó. A ver, rapidiño, que hai salsa rosa. Eu penso que temos que falar das actividades culturais e da escola, que é importante. Cala, muller, cala. Ainda teñes moito que aprender. Que manía coa cultura. Como se que a cultura se comera. A ver, a quen lle toca? A ver, eu teño 5 farolas comprometidas. Ya me dixeronme que podía contar cos seus votos. Son 5 familias. Ah, moi ben. Moi ben. Xa contei. 16 votos. Ah, estupendo. Vamos en contando. E a segunda, eu non teño farolas, pero teño contenedor. Ai, vale todo. Pois son 10 contenedores. Como mínimo 22 votos. Ben. Ao mellor 24. Quere dicir, que temos 30.000 euros para a próxima campaña electoral. E non me queda máis que decir. Semente, adoquín e farola en todas partes colocan, mentras nas súas merendolas de todo o povo se move. Tanto tes, tanto vales, tanto vales, tanto tes. Aquí remata o meu soño. Dime ti como ves